Buenas tardes, bienvenidos y bienvenidas, pero vamos a esperar un minuto porque está reiniciando el ordenador. Vamos empezando. Vamos a votar. Empezamos con este orde do día. O primeiro punto é unha aprobación provisional de decreto extraordinario, o número 2/2018, ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todos. Si o primeiro punto é a aprobación provisional de crédito extraordinario 2/2018. Trátase de a necesidade de aprobar un crédito extraordinario con cargo ao remanente de 532,28 euros para levar a cabo as seguintes obras: reforma do edificio do Concello, adquisición de parcelas para do Castro da Croa de Posmarcos, adquisición do camión de protección civil, sinalización de toponimia no rural, adquisición de escáner para o arquivo municipal, intervención de conservación e restauración das fachadas da Torre de Bermúdez, acondicionamento dunha pista en Fumadiño e acondicionamento de pistas na Ribeiriña. Todas estas obras son consideradas polo Goberno obras de grande importancia e de interese para os veciños por distintos motivos que podremos ir comentando ao longo deste debate. Consideramos que con un remanente desta categoría, desta importancia, son obras que poden deixar un gran legado para o Concello da Pobra, non? Tanto a reforma do Concello, que é tan importante porque agora mesmo non temos suficiente espacio para o número de traballadoras e traballadores do propio Concello. Temos unha traballadora que traballa debaixo dunha escaleira e outra que traballa nun espazo que é o acceso ás persoas con diversidade funcional, non? Polo tanto, entre outras cousas, que faltan despachos, ademais se están utilizando espazos non adecuados para o traballo diario dos traballadores e traballadoras. Con respecto ao Castro da Croa, é unha aposta importante, xa que, por un lado, ten ese valor patrimonial de cuidado e recuperación do noso patrimonio, por outro lado, ten un gran valor turístico e, ademais, entraríamos dentro dun plan de Arousa Norte que, supón para o Concello unha inversión de máis de 100.000 euros. Por exemplo, a niños de Verutina difícil acceso ou para realizar rescates de distinto tipo. Todos sabemos a importancia que ten contar con medios ou a agrupación de protección civil que traballa tanto e para todos e de unha forma totalmente altruista no noso Concello. A sinalización de toponimia no rural é unha proposta que se leva facendo ao longo neste pleno. Consideramos que é importante e por iso deixamos tamén unha partida para levar a cabo esta tarifa que ten tanta importancia. Por outro lado, o escáner para o arquivo municipal, trátase de digitalizar todos os documentos que entran no Concello, é algo que xa o persoal de arquivo considera de extrema necesidade, moi importante para o que é toda a documentación.
Xa falamos en moitas ocasións da Torre de Bermúdez, da súa problemática, sobre todo do problema da pedra, que como se vai desgastando ao longo dos anos. Esta sería unha intervención que frearía, bueno, pois de forma significativa ese desgaste. Creemos que, bueno, sería importantísimo para o noso patrimonio. E logo a importancia que ten estas pistas da Ribeirinha e Pumadiño, que están con, bueno, algunhas, bastante bueno, que están en moi malas condicións. Entonces, bueno, esta foi a proposta que xa que presentamos este pleno, pero que xa previamente falamos con todos os membros desta corporación. Ten a palabra por todo o socialista. Boas tardes a todos e a todas. Vou empezar xa polo final. É certo que se falou ca os membros da corporación nunha reunión hai uns poucos días, pero nesa reunión, o que como digo sempre, o plato das lentejas, as tomas ou as vejas, non se cambiou nada das propostas que se facían. De feito, do Partido Socialista, neste punto non ven ninguna moción que se hubiera aprobado ou que hubiera presentado o Partido Socialista e aprobado neste pleno. Incluso, no último, cando falamos en Lavas Endres, dixeron que iban a facer cando especificamente poñía que se puxera, que se incorporara para o remanente. Ustedes son os que están gobernando, efectivamente, son os que coñecen as demandas dos veciños, que veñen aquí coa súa problemática. Non sei se estas son as obras prioritarias que hai que facer, que as obras máis urxentes, se a reforma do edificio do Concello ou a adquisición das parcelas para o Castro da Croa. Eu voto de menos que para este punto, para esta compra, os que non entendemos de patrimonio, pois se non se chegara un informe de algún arqueólogo, pois, bueno, que este en exercicio o considerara varias opcións e que, bueno, que se apostaba por esta que era a máis adecuada, pois, bueno, o criterio, pois, podías decir que, bueno, estabas apoiado por un informe técnico, non temos máis que as palabras do alcalde para non perder unha subvención de Arousa Norte. Non sei se sería máis adecuada para San Isidro, pois para turísticamente que se poda chegar con facilidade e ao mellor pois tamén na promoción do turismo pois dar un cambio ás inmediacións non da zona. A adquisición dun camión de protección civil, vin un outro día que polo visto se lle ven un coche novo para a protección civil, non sei se hai dous a disposición de protección civil. Os de protección civil son persoas que son voluntarias, son persoas que, bueno, que un día pode haber e outro día non pode haber. Por exemplo, non sei, a min ocurreseme aquí neste punto, pois, por exemplo, a policía ni siquiera ten un alcoholímetro, non ten unha prova de alcoholemia. Ten que esperar pola Guardia Civil de Boiro, o sea, que se paran unha persona, pois terá que esperar o tempo que a Guardia Civil, dependendo de onde este, tarde. Non sei se compraron o aparato para, eso descoñezo, non sei se compraron o aparato para medir o sonido, o ruido, da problemática dos ruidos que se truxo aquí en varias mocións. Eso descoñezo, se só teñen, a Castilla no averiado, non era fiable para facer as medicións, non teñen chalecos antibalas. Por iso digo que vostedes están en goberno, por poñer estes exemplos. Están en goberno, pois consideran que estas son as prioridades que a xente necesita. Pois para vostedes sí, pero non contaron, pois, bueno, por lo menos co Partido Socialista, non contaron ni siquiera con ninguna moción que se pudera meter neste decreto extraordinario. Vou a esperar despois o que falen e... Ten palabra o portavoz do BNG. Hola, boa noite.
indudablemente, e a pesar de que casi sempre se di ou afirmamos de que todas as obras son boas, non hai dúbida alguna de que algunhas son sempre mellores que outras. Encontramos entre as propostas que trae o Concello que acaba de facer a señora Varela un paseo por enriba ben suave e breve, cousas que realmente poden ser importantes, poden ser necesarias, aínda que durante o tempo último que vivimos non se fixeron tan apremiantes. Ben saben que, a pesar de que as reunións as que o Goberno Municipal convocou os grupos de oposición, prácticamente unha e algo, poñamos que dúas, non do tempo prácticamente a contemplar moitos ou algúns desos ou a necesidade desos proxectos. Fálase dunha reforma de edificio onde hai traballadores e mágoa que estén traballando en condicións non cómodas, pero de isto a pasar a necesitar ou a justificar unha reforma do tamaño da que está a falar de 180.000 euros, bueno, pois é algo distinto, non? De feito, esa reforma do edificio do Concello ten unha parte que para o BNG é realmente significativa, que sería a que ten que ver ca climatización, por aquilo da perda, o sea, da eficiencia enerxética, verdad? E iso nos parece realmente significativo porque calquera outra partición que sexa do espazo que temos dentro do volumen do Concello, do edificio do Concello, sinceramente entendemos que é algo de difícil acordar en dúas reunións. De feito, o BNG xa fixo saber en unha desas ocasións que se bota en falta precisamente un local no que se atendan ou locais nos que se atendan as necesidades dos grupos municipales que están presentes na corporación. Hai unha parte que ten que ver co patrimonio e o patrimonio a nós si nos é moi querido, entendemos que é unha parte importante non do turismo, como di a señora concelleira, senón especialmente da cultura, da historia e do noso propio ser, do propio noso idiosincrasia. Do patrimonio deste Concello que en absoluto son atendidas. En este momento estamos pendentes aínda da reparación dun castro, de un cruceiro, o de Abuín, que sigue esperando por esas mans redentoras, e ao mesmo tempo temos, por exemplo, moi cerca deste edificio un exemplo da problemática que pode estar en este momento afectando a todos e cada un dos cruceiros, como é, en este caso, do Curraliño, que está realmente en perigo de caer, non? E non falemos das naves dos areos que siguen a súa programada destrucción. Non entramos na valoración do camión de protección civil, entendemos que este material, xunto co dos carnes do arquivo, nos parecen que son investimentos que teñen que estar en todos os concellos, que canto máis se dote de material e de recursos ao persoal que o atende mellor que mellor, e, dende logo, dentro da nosa defensa do patrimonio, entendemos que a conservación e restauración das fachadas da Torre Bermúdez están máis que justificadas. De calquera maneira, para o BNG, e ben o sabe o equipo de goberno e os compañeros da corporación, hai elementos aquí que non son precisamente ou non atenden precisamente ás demandas e ás necesidades que dende fai moitos anos teñen barrios, zonas da Pobra do Caramiñal, que siguen encontrándose, atopándose cunha especie de esquecemento oficial. Non sabemos realmente non sabemos se é porque a zona non interesa, en este caso, de meterlle en mano, como vulgarmente se diría, ou se é que por ser unha proposta, además teimuda, do BNG, pois era que ter un pouco aparcada. Partido Popular. Bien, buenas noches. Pues hombre, creo que coincidimos todos en lo de siempre recurrente tema de las formas. Creo que parece que fue hace 3 meses en la comisión de seguimiento cuando se planteó empezar a tener reuniones sobre el tema del remanente. En el pleno pasado nosotros le dijimos que habían traído un cargo al remanente las reparaciones de
del polideportivo sin haber tenido la reunión de la inversión en que se iba a gastar el remanente y, oye, convocarnos el día 30 de octubre, cuando, según nos dijeron, el plazo acababa el 15 de noviembre para una serie de actuaciones donde ustedes ya traían, como es lógico también, supongo, como gobierno, todas sus preferencias y donde muchas de ellas lo que suponían era realizar proyectos que ya eran asumibles realizarlos por la premura del tiempo, pues una forma muy curiosa de consensuar o de negociar un remanente que está ahí, que gracias a las circunstancias hoy se puede impartir. Fuera de ello, en cuanto a la relación de obras o propuestas que ustedes traen, coincidimos también tanto como las distintas formaciones políticas en que todas son importantes, sin duda, que todo el mundo tiene ánimo de mejorar todas las actuaciones, pero creemos que hay actuaciones que son más urgentes y prioritarias que otras, y otras que precisamente o posiblemente fueran prescindibles hacer otra. Eso es el criterio de cada uno. Pero como no hay tiempo, no hubo tiempo siquiera de matizar ni de hablar de estas cosas, pues nos encontramos en los que nos encontramos. El último día, aprobar, o sí, o sí. Es su forma de actuar y ustedes serán los consecuentes con todo ello. Tiene a palabra, portavoz. Bueno, a verdade é que, sentindo moito, tampouco esperábamos, visto, pois, outro tipo de argumentos. As obras sí, pero non. Ou non sei, porque tampouco sei. Hasta ahora, pois, non dixeron cal vai ser o sentido do voto. Todos os pasos levan o seu tempo hasta que coñecemos o remanente final e cando hai que empezar a pensar en obras e en proxectos. Tamén nos basamos en todo o que se leva dicindo ao longo do tempo neste Concello e ademais neste pleno e ademais nas necesidades que se consideran imprescindibles, como por exemplo o tema do museo, que creo que é unha proposta que trouxeron todos aquí. Se non me equivoco, non podo agora, pois non teño, non teño a seguridade de que foron os tres grupos aquí representados, a parte do noso, pero polo menos dous, sí, se falou moitas veces da necesidade que ten a Torre de Bermúdez de un arranxo, é un problema moi serio que pode causar problemas maiores. Entón, consideramos, e ademais xa tiñamos un proxecto, consideramos que ese proxecto era importante e por iso lo presentamos aos grupos de oposición nas reunións que tivemos previamente. Creo que a excepción do BNG non houve ningunha proposta por parte do PSOE. Eu non sei, podo estar equivocada, pero eu non recordo que se fixera estes comentarios que está facendo aquí a voceira do PSOE non os comentou nas reunións previas, en absoluto. Falaronse do escáner, veuse a necesidade do escáner e non dixo nada do que está agora dicindo aquí. Salvo unha obra concreta dun camiño, creo que é de Rosendo, non recordo moi ben, de Rosamonde, que pola envergadura do proxecto, pois quedamos en que se iba a facer no pos, porque despois falamos nese sentido. Igual que con respecto ao grupo do BNG, con respecto ao Camiño Real, que é do que está falando o BNG, creo que a ese se refería, falamos de leválo no pos, porque é unha obra que necesita un proxecto e como temos aí o pos 2018, é unha obra que lles dixemos que ali vamos a levar no pos. Por lo tanto, tanto uns como outros saben perfectamente que temos aí o pos para seguir realizando obras. O tema do Concello é un tema de suma importancia, non só polo que afecta aos traballadores e traballadoras, evidentemente que non hai espazos suficientes, sino tamén polo tema de aforro enerxético, que deso tamén ese tema tamén se contempla dentro do que é a reforma do edificio. Considérase que é unha necesidade, evidentemente, aquí nos Pobra, coa reforma do Concello, non ven vendendo nada. Vale, porque non son obras que de cada a cidadanía pois sean para poñer ningunha bandeira, non son obras para facer política, son obras que dan resposta a necesidades que consideramos importantes. Tampouco vamos a facer un novo museo, vamos a arreglar o que hai, ou se pretende, intentar empezar ou seguir poñendo o día e recuperando os edificios que son importantes para todos nós.
O Castro da Croa, bueno, é unha oportunidade importante. Falei de patrimonio, de feito, non solamente de turismo, evidentemente, desde o punto turístico tamén, e é por aí por donde o leva a mancomunidade. Vale, claro que sí, que carai, o noso patrimonio, a base cultural, é o que somos, sin duda, e logo ten a parte turística e por esa parte, pois ven a Lousa Norte querendo, pois, poñer en valor castros nos catro concellos da comarca e nós, pois, tratamos de que consideramos o que realmente tiña posibilidades ahora mismo o Castro da Croa e por iso traemos aquí a compra desas parcelas. E, bueno, non sei a que se refiren cando din que non se negociou. Fomos a reunións e vostedes, cada un de vostedes sabe o que dixo. O Partido Popular nada, por certo. Sí? Vale, perdón. Bueno, será, é certo que Manolo non estaba, o mellor estaba, creo que 10. Pero eu, realmente, do que realmente falamos foi desto, non houve interese, realmente eu, pola miña parte, non vi gran interese en outras cousas. Ben, se permíteme aclarar un par de cuestións. O Partido Popular si trouxo unha proposta sobre saneamento, ao que pasa que, bueno, lle contestamos que algunha estaba xa prevista a realizar, e tamén lle contestamos que no pos levaríamos ampliacións da rede de saneamento tamén. E, bueno, levamos unha moción directa do... Sí, tamén, efectivamente, tamén se falou dese tema, que solucionar o problema da lei 2013, xa lle contestamos que estamos traballando nisso, pero que non é necesario unha dotación presupuestaria neste momento a través do remanente e demais, non sei se é posible. Non, pero é a realización dun proxecto. Pois para un proxecto. En principio non estaba o interventor, pero xa saben que estamos traballando nisso e a diario, acabamos de facer agora fai unhas horas, seguimos peleando con ese tema. En todo caso, agradecemos esas propostas. Si é certo que lo mellor non unha proposta así aberta de, a ver, é que sempre que facemos eso de enumeren propostas que nunca di nada e nos din que somos noso goberno que ten que traer a primeira proposta e sobre ela datila, e cando facemos así, pois tamén nos critican. Pero prácticamente todas as propostas que traemos teñen relación con algunha moción de algún dos grupos, todas, casi todas, menos a adquisición dos cargos para o arquivo municipal, que hasta si pensamos, hasta podemos tamén incluíla, porque a reforma do edificio do Concello hubo moción do Benegaso para o forno enerxético. E, por lo tanto, sobre a accesibilidade, porque a obra contempla a accesibilidade plena deste edificio, que sigue sendo unha vergoña que a día de hoxe, pola porta principal non se poda acceder, e a entrada, como dixo a concelleira, a entrada pola parte posterior está ocupada por unha oficina ou sentida. Por lo tanto, vamos a resolver a accesibilidade. O foro enerxético é importantísimo, de feito, ese foi a motivación da obra, como saben, porque este é un proxecto que xa está pagado e que costou cartos ao Concello e que se presentou ao IDAE. Non conseguimos esta subvención porque incumplía, non se aforraba o suficiente en base a inversión, pero tínhamos o proxecto preparado. Pois, evidentemente, claro que o Concello, o Goberno, pois, quere valer esa obra despois de todo o traballo que significa detrás dun proxecto. A envolvente térmica se vai a renovar toda, ventanas e paredes, con aillante térmico, por tanto, unha obra importantísima, caldeira de Pérez, de biomasa, en lugar de gasóleo que temos hoxe en día, e, máis ou menos mencionou o portavoz do BNG, confortabilidade para moitos traballadores e traballadores que hoxe en día somos algúns privilexiados, os tres que estamos aquí, por exemplo, e outros máis, e outros que non teñen aire acondicionado ou calefacción funcional durante os días duros do inverno, que son os que están na planta baixa. Aí se contempla, bueno, primeiro a esclusa de entrada, que non este a porta aberta de par en par, e despois a instalación de aire acondicionado en todos os espacios, incluído este tamén para a nosa comodidade e tamén na sala de xuntas. Non vai haber un espacio no Concello que deixe de estar climatizado. Por tanto, unha obra moi importante, moi necesaria, que trae beneficios e aforro económico ao Concello, e que, ainda por encima, nos permite ampliar espacios que tamén son necesarios, como comentou, porque, aparte desas traballadoras, pois, ainda que non podemos incrementar plantilla porque a lei non o permite, pero temos a técnica de medio ambiente, temos as técnicas de turismo que moitas veces veñen a traballar aquí non teñen espacio onde traballar, e temos tamén aos propios concelleiros e concelleiras que nós queremos crear un local onde teñan disposición de toda a documentación, onde podan estar aquí, reunirse entre eles,
ter fácil acceso a cada un dos teles do Concello que necesiten e algún programa que, por exemplo, non teñen acceso porque non podemos instalarlo nas súas casas, evidentemente. Están instalados, por exemplo, o de inventario de camiños, está instalado no ordenador do secretario, no meu, no do aparellador e creo que no da policía, e non están máis ordenados do Concello. Pois teríamos un ordenador aí que podemos utilizar para consultar todo o que lle fora preciso. Por tanto, temos esa necesidade e unha obra, como decía a concelleira, que non vamos a venderlle a ningún veciño porque os veciños van a vir aquí e van a solucionar os seus problemas iguales, salvo que aquela persona que sexa pois sensata e que vexa que é unha obra necesaria. Por tanto, a reforma do edificio do Concello responde a mocións presentadas. O Castro da Cruz dos Marcos tamén se presentaron aquí mocións para a conservación do patrimonio do noso Concello. Pois, que mellor cousa que facer que adquirila, conservala, coidala, investigala, escavala, etc. As subvencións son 500.000 euros que son da Diputación que se reparten entre os 4 concellos. A negociación correspondeu aos 4 alcaldes que estábamos na mancomunidade, porque tínhamos que negociar ali entre nós que era que se podía dedicar este proxecto que viña directamente emanaba da Diputación, propoñían desde a Diputación que podíamos facelo, como se fixo en outras zonas de está facendo en Compostela, na zona da Costa Morte e en outros sitios. E, por suposto, pois, mira, o Barbanza pois, tamén se pode beneficiar o que era Ousa Norte. Hubo que negociar, teña que ser unha mesma liña de recuperación patrimonial e posta en valor como recurso turístico e había varias posibilidades. Había recursos medievales, recursos máis de distintas épocas, pero eles querían que fora megalitismo, eles querían que fora o mesmo nos 4 concellos. E o único punto en común que topamos foron os castros. Como saben, pois aquí hai 2 castros, ou que queden, polo menos, e un deles pois, foi imposible chegar a ningún tipo de acordo co propietario, e, polo tanto, o que fixemos foi ir a este outro, que, por certo, é o que máis preto está da autovía, o sea que accesibilidade, unha vez que non vamos a asfaltar tampouco esa pista que leva ali, pero condiciona en perfectas condicións, e vai chegarse moi rápido desde a salida da autovía a saída norte, a ese castro moito máis rápido que a calquera dos outros 3 que se van a restaurar. Non conseguir comprar esta parcela, pois, bueno, nos deixaría nunha situación un pouco complicada de como dar salida a este proxecto. Buscaremos a maneira de facelo, pero, pois, como sempre, pois, loitando e pensando e dando voltas de como conseguir non perder esa axuda. A adquisición do camión de protección civil, pois aquí se ten traído moción sobre a velutina, por exemplo. Estamos ahora mesmo nunha situación que hai un niño de velutina no colexio de Banda Seca onde non foron capaces nin os bombeiros nin a propia protección civil, pois este camión xa estaría retirado, hoxe en día. Por lo tanto, tamén dando resposta a propostas que se trouxeron a este salón de plenos. Sinalización do toponimo rural, non sei se houve alguma moción concreta, pero, por exemplo, todos sabemos de pois a intención que ten o BNG e que sempre manifesta públicamente todos os anos de sinalizar ao rural. Tamén pois, foi unha idea que se nos ocurriu pois, apoiar esa proposta, porque nós tamén estamos de acordo e queremos levar a cabo. Decía, a adquisición do escáner pois, é a mellor única que non responde a ninguna moción, pero é unha necesidade, se lles explicou que é o camiño que hai que digitalizar os documentos e temos dúas posibilidades, ou externalizalo ou facelo con unha traballadora propia. Son moitos que conte con unha traballadora, como neste caso, unha arquiveira municipal, e xa que a temos, pois habrá que utilizala e é unha proposta que sale directamente dela e que nos pareceu aceitada. E que decir da restauración de Torre Bermúdez? Cantas rolas de prensa ten dado os diferentes grupos criticando a nosa deixadez? Pois, bueno, aquí o traemos, confiamos en conseguir subvencións, non foi posible, pois agora o traemos directamente para que poda facer o Concello con recursos propios. E como se dice, o condicionamento da pista do Cumadiño unha moción do Partido Popular e o condicionamento das pistas de Ribeirinha se nos solicitou unha intervención no Camiño Real e a contestación foi que aí queremos, e non que máis apropiado nos parece, e o consultamos non con un técnico, senón con máis de un, e o que nos dixeron é que necesitan estudiar en profundidade, porque se queremos solucionar todos os problemas que hai, se de verdade é o que queren, solucionar os problemas da recollida de pluviais, que son graves e se viron moi afectados pola construcción da autovía, que cambiou a recollida e agora, donde antes debía haber agua, agora non hai, e donde non debía haber hai moitísima máis cantidade e provoca problemas de inundacións. Plantexamos muros de contención, plantexamos mellorar a recollida, plantexamos moitas cousas que queremos pois, uns 15 días, 20 días para facer ese proxecto e presentarlo ao POS. A cambio deso,
pois o que propuxemos foron dous acondicionamentos de dúas pistas da Ribeirinha, que é unha zona abandonada, como din, durante moitos anos, e que este Concello investiu en repetidas ocasións desde que estamos aquí. Xa comentei no último pleno e volvo a comentar agora, que, por certo, daquela se esqueceu algo que surdiu nas negociacións, que o propoñeu o señor Suso Dieste, o de unha ampliación de rede na zona da Ribeirinha, na Rúa 3, e, efectivamente, era necesaria e vamos a realizar con cargo a un remanente que hubo do Plan de Medio Ambiente da Diputación. Por lo tanto, nos estamos intentando dar resposta a mocións que se presentaron aquí e a necesidades. Evidentemente, isto é, pois, como cando se fai a alineación dun equipo, do teu equipo favorito de fútbol, cada un ten unha alineación diferente e incluso cada un do goberno traería propostas diferentes. Eso está clarísimo, pero algunhas hai que chegar e algunhas por necesidade urgente e outras, pois, tamén porque temos ese proxecto realizado, como é o caso do edificio Concello, e é bo e imprescindible para o mellor funcionamento do Concello. Sobre os cruceiros, o Davín saben, xa se comentou varias veces, xa non está ni tan siquiera neste Concello, que xa está no taller de acción en Cambados, da persoa que se encargou do estudio, o proxecto que fixo, e está xa traballando nel para rehabilitarlo. Temos un problema grave ahora mismo no Cristo Pichón e se vai a facer unha actuación de urxencia, sin necesidade de permiso de patrimonio, nada. Non sei se o viron, pero está avalado, pois se vai a facer unha aparición e unha greta e se vai a facer unha actuación de urxencia para corregirlo. Vamos a restaurar o que queda tamén de a Praza de Galicia e a ver se podemos facelo tamén, pois antes de que remate este mandato, facelo tamén. E tamén, nós sempre estamos dispostos e dispostas a esforzarnos na recuperación do patrimonio. E se queren proxectos de recuperación de cruceiros, os encargamos, pero xa, sin ningún problema. Se buscaremos a forma de traer ao pleno a financiación necesaria. E non sei se me queda algo, efectivamente, o PSOE trouxo a pista, trouxo é unha moción que está sobre a mesa, estuvo na negociación dos orzamentos, xa timos o proxecto encaminhado, temos un anteproxecto, non é nin anteproxecto, un borrador, e unha inversión bastante importante, pero nós estamos dispostos a facela e a valorar a posibilidade de que vaya no post tamén. Pero, saberemos. Sobre kilómetros, chalecos, etc., notacións para a policía, si fan falta. Este ano teñen o orzamento máis grande que non sepamos que hubo para a policía, porque levan o mismo que levaban para vestiario, pero levaron se incrementou para munición e estamos investindo neles. Posibilidade de comprar kilómetro, comprar máis chalecos? Pois sí, podemos ter algún remanente que nos permita chegar a eso. Pero, traer a compra de kilómetro, pois, non sei, tampouco nos pareceu, ni se nos pasou pola cabeza ao remanente. Os chalecos están encargados todos. Sí, e os chalecos xa estamos intentando, non se sabe mellor Miguel, pero non sei se son para todos ou para parte da policía, pero son caros, intentando que vayan tendo a súa disposición. Por lo tanto, argumentos hai, evidentemente, para votar en contra, obras necesarias e que van a mellorar o noso Concello o son, e que, canto antes se fagan, pois antes se resolverán os problemas. Quería aclarar todo isto por dúbidas que foron surdindo e que, evidentemente, pois eu como alcalde estive moi implicado en cada un destes apartados. Ten a palabra o portavoz socialista. Parte xa lle contestou vostede a súa voceira. Sí, efectivamente, nesa reunión vin distintos camiños que se había aprobado no pleno, ese tamén, o de Rosamonde, tamén se había aprobado en pleno, además creo que por unanimidade, vin que non estaba, o sea, que dos camiños que recordaba nese momento, cando se nos dou o documento, pois foi o que me acordou. De feito, tamén outra proposta foi a de Lamas de Andrés. Había un punto específico que poñía facer todos os arranxos precisos para Lamas de Andrés co remanente de tesorería, non? Eso foi o mes pasado, no pleno do mes pasado, non foi hai 20 anos, como para que nos acordemos. E despois, decirlles que, por favor, que non teñan erros na documentación, que dan lugar a esa confusión. Din que o arquitecto da reforma de edificio do Concello se chama don Julio Martínez Castro. En varios, tanto no informe de intervención como na memoria da alcaldía. Hai varios, pero eso é, pois, como moitos outros erros que nos están acostumbrados. A ver, a conversa, a ver.
Sí, é ben certo que o BNG asisteu ás dúas reunións cuas que foi convocado e é ben certo tamén que presentamos as opcións que nos parecían mellores para sí, para os veciños que ainda que sintan ou se sintan por lo visto que teñen resoltos os seus problemas con vir aquí ao Concello e darle que o pobo e a comunidade na que se reflicten todos os veciños e as necesidades dese pobo son as necesidades dos veciños. Non entendo que dentro das obras incluídas no remanente de 2017 se entenda que o polideportivo é únicamente unha opción do BNG, posto que foi presentada por algún mocións e propostas sobre esta infraestructura foron presentados por outros grupos políticos e, ademais, incluso, se non recordo mal, cando se presentou o BNG, recibiron o apoio unánime da corporación. Por tanto, son propostas da corporación na súa totalidade, en ese consenso que tantas veces se usa como frase en este lugar. Tamén é certo que nas reunións ás que asistimos o BNG solicitamos que se tivera en conta precisamente unha zona, a Ribeiriña, esta zona que debera ter xa desde fai moito tempo, desde que acabaron de salir dali aquelas dúas empresas que modificaban sustancialmente, debía ter feito preparado e listo un plan especial para acomodar toda a beleza, o potencial e a calidade e a cualidade que ten esa zona. Non se fixo, pero eu quero recordar que en estas reunións nos volvemos a sacar precisamente a Ribeiriña. Sacamos a Ribeiriña cos proxectos que o BNG presentou nas súas mocións. Algún deles, quero recordar aos compañeros de corporación que son de setembro de 2015, setembro ou outubro de 2015, e contan co apoio unánime, e contan, se leemos as actas, con palabras de parte do goberno dicindo que no momento que haya disposición se van facer cando menos os beirarrúas. E seguimos esperando 3 anos despois que esas beirarrúas se inicien, siqueira para poñer a primeira pedra para salir na televisión. Non hai en absoluto nada sobre esa zona que se manteña como promesa aquí, ou que se diga como promesa aquí, despois se cumpla. E, ademais, quero tamén dicir, había unha parte da Ribeiriña que iba nas promesas, acordos, posibilidades e demais dos orzamentos de 2016 que firmamos junto co equipo de goberno. Tampouco se levou a cabo. E non imos aceptar a posible chantaxe, por chamar de algún xeito, de que o pos vai haber, porque iso implicaría que estaríamos dando voto hoxe a esta. Vale, chantaxe, porque eso significaría que estaríamos dando voto, este voto con dos valores distintos e eso, lóxicamente, non é válido, non é correcto e non se debe entender dese xeito. Por lo tanto, que quer que lle diga, nas intencións de vostedes tamén tuveron a Ribeiriña no post-2017, 2018, perdón, e desapareceu e entraron outros. Por lo tanto, non podemos fiarnos de algo que se di, pero que non se cumple. E cando na Ribeiriña, frente ás peticións do BNG de aceptar absolutamente todas as outras propostas do equipo de goberno, aínda manifestando a nosa visión, incluso, se non contraria, al menos contraposta no sentido de que se podía usar ou invertir en outro lugar, en outras partes dese patrimonio, aceptando, insisto, todas e cada unha das esas, encontrámonos que as propostas que se veten a esa zona necesitada que é a Ribeiriña son precisamente dúas propostas do equipo de goberno. Unha delas é un camiño que vai, supoño que entre propiedades, e que vai a caer en riba dunha praia, pero aínda non vai ter acceso á praia. Parécenos realmente uns proxectos que non teñen nada que ver ca realidade desa zona en particular. Por lo tanto, o que dixemos ali e o que estamos dicindo aquí, pretendemos, se non o explicamos da mesma maneira, é o mismo. Nos pedimos, se pideu insistentemente que para a Ribeiriña, esa calle, esa rúa número 2, esa zona de Ribeiriña e Conchido, se atenderan en necesidades que leven incluso, que se seguen incluso a primeira etapa, a primeira parte dun proceso. E claro, o que nos encontramos é que os veciños lle dixeron polo visto ao equipo de goberno que queren esos dous camiños, pero que os veciños son tamén os que lle dixeron ao equipo de goberno que non querían cambiar o nome, cando o alcalde no equipo de goberno na moción
no debate da moción de outubro ou setembro de co cambio de nome da rúa, e depois nos obrigaron a ir polas portas a preguntar, a chamar a xente, a presentar unha serie de sinaturas confirmando que realmente a xente quería o nome da rúa, que supoñemos que ainda non se fixo. Por lo tanto, señoras, compañeros e compañeiras do equipo de goberno, o que fixo Benegán nas dúas reunións que houve e que está dando aquí agora é o mismo. Defender especialmente as inversións nunha zona que as necesita e que non as ten. E iso seguimos empeñados, seremos teimudos, traballando non só polo resto da Póboa de Carmiñal, pero desde logo por esa zona que o merece e o ten como debe desde fai muitísimo tempo. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, yo es que realmente creo que no hay mucho más que decir, solo puntualizar tres o cuatro cosas. Primero, en cuanto a su afirmación del tiempo y el importe, el tiempo creo que ya se sabe hace muchos meses cuándo es el plazo de aprobación del remanente. El importe es cierto que no lo supieron hasta, no sé, fechas, no sé si más o menos recientes, pero sí que supongo que tendrían una cierta aproximación en cuanto a importes y que al final podría ser una desviación razonable a ir negociando partidas o opciones o inversiones en ese sentido y se hubiera ganado tiempo. La realidad es que ustedes al final hacen las cosas de su forma de ser, nunca hacen una negociación. A 15 días vistas es imposible. Nosotros sí que hemos propuesto cosas, nosotros sobre todo lo que hemos propuesto es el saneamiento, que creemos que es lo más importante, sobre todo cuando surge una oportunidad como esta, que es aprovechar una inversión de remanente, y creemos que una de las cosas más importantes, que aunque a veces no se ve, es un saneamiento de nuestro concello, que independientemente de que es de los más saneados de toda la comarca, pues quedan puntos que sí es importante acabar con ellos. En cuanto a la bonanza o la importancia de los proyectos, también tengo claro que cada uno lo verá de su manera. Entiendo los argumentos de la alcaldía y todos ustedes, me supongo, defendiendo lo que han propuesto. Cosas de ellas, partes de ellas, en las que todos estaremos sin duda de acuerdo, y otras en las que no, porque nuestra prioridad puede ser otra. Su forma de hacerlo es así, hacerlo todo junto, contarlo todo en consecuencia. Y bueno, entiendo que antes nos hablaban en esas reuniones nos hablaban del vínculo con el tubo elevador, la plataforma elevadora para el electricista o para protección civil. Entiendo que supongo que será dual, no, entiendo que será dual, pero también entiendo que para sacar los micros de rutinas que tengamos a 11 metros o lo que tengamos aquí, pues también se puede alquilar un vehículo y no tenemos por qué tener un vehículo en propiedad. Porque lo que sí es cierto es que tenemos un vehículo con una plataforma elevadora que nadie lo usa. Tenemos un vehículo de protección civil, bueno, que nadie lo usa. No se le saca el uso apropiado porque parece que no hay nadie que tenga, o solo un operario que tenga el carnet adecuado. Bueno, no sé, mire, es como el vehículo de protección civil que está arriba en el polígono contra incendios, que lleva casi un año sin moverse. Y los dos incendios que han ocurrido en el casco urbano, en la Puebla de Canamiel, los últimos 3 meses, el que ocurrió aquí arriba en la calle y el que ocurrió en Tetuán, ese vehículo no apareció. Pero vamos, no será por algo, no supongo, pero bueno, oye, si herramientas antes tenemos, pero en culpa, pues oye. Pero no digo que con esto los critico, es decir, ustedes marcan la prioridad de comprar un vehículo y yo creo que sería más factible alquilarlo. Porque son opciones, cada uno ve sus prioridades. Es cierto que ustedes están aquí todos los días y verán cosas que no. Pero también, lo vuelvo a decir, es decir, yo creo que lo que adolecen, como en todos estos temas, cuando se habla de inversiones, donde hay una partida para hacer ciertas actuaciones, lo que adolecen es de falta de negociación con nadie. Los mismos grupos que en su momento los han apoyado y los han puesto en la corporación, no les critican. Nosotros que le critiquemos, pues hasta cierto punto normal, somos la oposición, pero que lo hagan los grupos que nos han apoyado, pues, no sé, algo ocurre, ¿no? Bueno, yo puedo decir también esto. Portavoz do Bueno, o que está claro é que se estas obras non se fan agora, co remanente, que como sabemos é un aforro que se levou a cabo durante este tempo, o ano pasado, se non se fan agora, evidentemente, pois estes cartos pasarán a diminuir a débeda do Concello, pero son obras que quedarán para facerse, non? E que van facer máis complicado levar a cabo outras obras que tamén son importantes. Está claro que aínda que para algúns ou para uns ou para outros teñan unha importancia máis ou menos relativa, o que está claro que as obras que se van facendo quedan feitas e despois queda máis capacidade económica para levar outras a cabo. Se non se fan obras, non queda todo por facer.
cada un que faga a reflexión que considere necesaria como grupos políticos. Xa sabemos o que é a política, xa chegan as eleccións, entendo que aquí xogan moitas cousas. Para nós o que xoga, sobre todo e principalmente, son as necesidades deste pobo e dos veciños e das veciñas. Evidentemente, estamos gobernando. Estamos gobernando porque aquí se decidiu nesta corporación que gobernáramos nós. Non se decidiu que gobernara outro partido político e desde o día seguinte, pois creo que todo o mundo formou parte da oposición, excepto estas 4 persoas que estamos aquí gobernando, van alá 3 anos. Ben, pois en esa funcións que se nos implicou, pois nos temos que gobernar e chegar a presentar propostas a este pleno. Vostedes mesmos tamén reflexionen e saiban o deixo caer a vosa propia reflexión e cada un que pense o que queira e que diga tamén o que queira, o fácil ou difícil que é gobernar coa oposición. Chámese esta como se chame. O fácil ou difícil que é. Antes comentaba o alcalde que se non faz propostas, tens que traer propostas. Todo o mundo cala. Se nas faz e que ves cos propostas pechadas. Nós facemos propostas tendo en conta as necesidades que consideramos e as facilidades de ter un proxecto no tempo requerido, porque ás veces a cuestión de tempo afecta evidentemente, porque mentras o arquitecto ou o aparellador municipal está facendo unha cousa non pode facer outra, igual que o resto do persoal. Entón, moitas veces, en moitas ocasións, cando un goberna, se dá conta que está limitado polo tempo e vai facendo os proxectos segundo a importancia que creen que teñen. Neste caso, consideramos que estas obras eran importantes. Levámolas a reunións que tiveron con vostedes e vostedes saben o que pasou ali. Se non se fan, queda sin facer, evidentemente. Eso sabemos todos. E quedarán para outro momento, evidentemente. E habrá outras cousas que non se podan facer hasta que se vayan arreglando estas. Quedarán por facer. Eu só invito a reflexionar sobre eso. Nada máis. Ben, muchas gracias. Pasamos entonces á votación da proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E non se aproba uso remanente. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, autorización de operación de préstamo por importe 372.293,36. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, neste caso se trata de aprobar o expediente para proceder á concertación dunha operación de préstamo a longo plazo de 372.293,36 euros para levar a cabo as seguintes obras de investimento e reposición en alumeado para mellora de eficiencia energética, que ten un investimento de 941.438 euros, dos cuales, máis de 700.000 por unha subvención do SENAI e o Concello ten que poñer 188.287 euros. E logo, para outra obra, o módulo cuberto de atletismo, onde temos un investimento de 314.772 euros e o importe sería o que concertaríamos a operación de préstamo de 184.005 euros con 55 céntimos. Segundo, sería aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares e o prego de condicións técnicas que rexerán a operación de préstamo, que, ademais, van no anexo do documento. Terceiro, facultar ao alcalde para a tramitación e adxudicación da operación de endeudamento que financia este decreto extraordinario nos términos previstos no prego de cláusulas administrativas e no prego de condicións técnicas, a que se refire tamén o punto seguinte que vai neste documento que tuveron oportunidade xa de ler. Cuarto, publicar no tabuleiro de dictos da sede electrónica do Concello o anuncio de licitación xunto cos pregos de operación e remitir as condicións da concertación da devandita operación de crédito a longo plazo ás entidades financeiras para que presenten as súas ofertas. Ten a palabra, portavoz, do Grupo Socialista.
Bueno, pois hai un anaco, o interventor nos dixo que temos unha débeda, ou íamos a ter unha débeda de 2,5 millóns de euros cos bancos, que este crédito que de 372.000 euros son para 12 anos, o sea, a un plazo de 12 anos, e que, bueno, incluso no informe de intervención o propio interventor di que son demasiado un espacio demasiado longo porque por exemplo, bueno, a vida útil das maquinarias do equipo o mellor non vai máis alá de 4 anos. Eso o que di no informe de intervención o propio interventor. Pois, en principio, nada máis. Polo general. Bueno, o Brega entende que a necesidade do crédito no sentido de facer frente ás inversións ou investimentos dos que se está a falar e que foron aprobados en esta corporación ten únicamente, se acaso, unha pregunta que disculpe que non fixéramos hoxe á tarde na comisión informativa e que quixera ver se se nos pode aclarar agora. Nas conclusións que o informe de interventor inclúe, a final, a última, número 3, di que na aplicación do principio da prudencia financeira, o diferencial máximo que se podría aceptar na operación sería de tanto sobre o Euribor trimestral que na data de 9 de 11 sería de cuánto. Estuve revisando, botando por enriba unha ollada, lóxicamente, as condicións nas que se vai a someter este préstamo, este crédito a PICA, e na parte, pode ser que este equivocado por su información, donde se fala de condicións particulares do contrato de préstamo, no 6.2 en xuros, falase de que a operación un tipo de xuro variable referenciado a Euribor, en ningún caso aparecen os parámetros que, segundo o interventor, aconsella a prudencia. Hai contradición entre ambos os dous puntos, enténdese que os dous son un pode convivir co outro. Sí. Por a nosa parte, máis claro. Por Partido Popular. Vamos a votar a favor de la operación de préstamo, porque son dos obras importantes que están aprobadas. Muchas gracias. Ten a palabra, portavoz. Algo máis de votar socialista? Ben, procedemos a esa votación. Votos a favor. Aprobase por unanimidade e pasamos ao punto número 3. Ten a palabra, portavoz. Inicial do expediente de modificación de ordenanzas fiscais número 7 e número 20. Vamos a propoño a Comisión Informativa. Bueno, do que se trata é de, segundo o contrato que temos con Viacua, pois cada ano hai que subir o IPC, non? Hai unha proposta por parte da empresa que de novo actualicemos o IPC creo que a último día de agosto, do 2017 a 2018, e iso que traemos a pleno, non? A actualización do IPC por parte da factura da gas. Socialista. Bueno, naquel momento había votado en contra desta subida. Bueno, acabo de preguntar na comisión informativa, porque, bueno, é unha queixa que teñen os comerciantes que se lle aplica un mínimo de consumo de agua de 90 metros cúbicos, cando no uso doméstico creo que son 10 metros cúbicos ao trimestre. O que lle supón, pois, bueno, hai comercios, os comercios que non usan agua, non? Que simplemente utilizan unha fregona e unha cisterna ao día, nin por asomo consumen, nin o que se consume no uso doméstico. Non se, bueno, modificou, acaba de dicir que non se podía facer por contrato, bueno, o mellor tampouco se mirou
igual hai subterfusios legais que a mellor sí se pode facer de outra maneira e, por lo tanto, manterme pois no mismo que cando ven a pleno esta proposta. Ten palabra, Benito. Sí, os nosos argumentos pretenden ser máis ou menos os que xa tivemos cando dixemos cando foi a cuestión anterior da actualización dos pagos, dos prezos de sumidoiros e auga e lixo, perdón, de sumidoiros e de auga que se trouxo a este pleno, non, a esta corporación. Volvemos a decir que nos parece injusto que cando non se indexan os salarios tampouco as pensións dos xubilados aos IPCs, en cambio si se fagan os servizos, especialmente nun servizo tan curioso donde a materia prima que se traballa, que a auga non cambia de valor en si mesmo ao longo do tempo, e que se permita en cambio que ainda que estea recollido nos contratos, os contratos son os que son, aquí temos un bo exemplo, non só con este, sino tamén co do lixo e cos cambios que se fixeron por atrás. Queremos decir que nos parece totalmente incorrecto. Sinalar solamente que nos últimos 10 anos, frente a unha subida dos salarios do 5%, a inflación foi posiblemente do 15%, co cual a perda do valor adquisitivo dos salarios é brutal, e en cambio estas grandes prestadoras de servizos que, insisto, utilizan un produto que non teñen nin que fabricar, en cambio, encarecen e aumentan os seus rendimentos, as súas ganancias, os seus beneficios anualmente. Por lo tanto, ao igual que fixemos na ocasión anterior, o BNG vai votar en contra. Algo máis? Na película se intervene. Perdón, sí, pasa. Nada, nosotros igual que votamos de pasada, votamos a favor, entendemos que los acuerdos hay que cumplirlos, independientemente de recordarle a portavoz de BNG ese contrato que estamos hablando hubo varios años que ha hecho de negociaciones de la alcaldía, no se subió. No quiere decir que eso puntualice los márgenes o los importes. Hubo años en los que no se subió. Ahora se sube porque antes está en el contrato y hay que cumplir lo que se firma. Entonces es responsable por las partes. Bueno, me gustaría conocer o contigo de esas negociaciones, pero bueno. Al portavoz del PP le protege. Ten a palabra, portavoz. Bueno, non sei, a veces escoitar outras cousas, non sei, negociar, que non se suba o IPC, eso está dentro do contrato, negociar a cambio de que, non sei, se venen a cabeza moitas cousas, sí, que estamos falando da agua, non estamos falando de outra cousa, estamos falando de empresas relacionadas ca agua, entonces, ese tipo de negociacións, sin decir nada, a mí sorprende o comentario. Nada máis, é inevitable decir isto, porque a todos nos veñen cousas na cabeza. En todo caso, hai... Perdón. Pero eu non sei como se consigue eso. A cambio de que? Non entendo. Eso non é certo, pero non sei... Aparte que sexa así, eso é algo que se di aquí. En todo caso, hai unha empresa que pide que se actualice ao IPC. A nós tamén nos gustaría decir que non, pero realmente temos a obriga legal de facelo e como hai un contrato e temos a obriga legal de facelo, pois por eso vamos a votar. Bueno, outra cousa sería, pois, supoño que a empresa solicitaría unha indemnización por se non se actualiza o IPC. Con respecto a que decía a voceira do Partido Socialista, pois non é posible, porque a auga a cobra directamente vía Aqua, entonces non se pode modificar a ordenanza porque o propio contrato pois así o establece, non? Cales son os prezos e en que cuantía, por eso non se pode facer ese tipo de excepcións. A palabra ao Partido Socialista. Bueno, eu recordo que, agora non recordo o ano, pero non sei se foi na última legislatura ou na outra anterior, o contrato si se pudo modificar para a conservación de contadores. Antes, antiguamente, Eviacua non cobraba a conservación de contadores. O sea, eso incluíuse despois. Sería un contrato moi cerrado, pero cando é para asumir un beneficio a empresa, si se pode modificar. E seguimos na mesma, o sea, eu creo que ao cobrar a conservación dos contadores que duran
un montón de tempo, moitísimos anos, os que rompen son mínimos, pois incluso lle estamos pagando a maiores. O sea, non podemos negociar o contrato cando é en beneficio dos veciños, pero si podemos para eles meter outro tipo de imposto e cobrar máis. Simplemente eso. Problema. Partido Popular, algo máis? Votos a favor da proposta? Votos en contra? E apróbase con 9 votos a favor. E levantamos a sesión. Boas noites.